El deporte no descansa en el concello de Bande. El pasado domingo fue el Trail de Montaña y la andaina popular. El día 20 toma el relevo la ruta BTT. A gente que se ha llegado a Bande va a poder disfrutar, por supuesto, de noso parási eh, do parási do surés, do Parashi da baixa limia. Eh, van a poder recorrer diferentes lugares, diferentes montes allí en Bande. Eh, van a pasar eh, por la zona que que eu para min é unha das privilexiadas do, do xurés, que está xusto eh, moi cerca da Serra do Levoreiro, e que ademais, eh, se si o día acompaña como parece ser que está vindo un mes fantástico, pois, dende logo, que van a disfrutar dunhas vistas e unhas paraxes espectaculares. Un deporte que non deixa de captar adeptos e que en bande podrá disfrutar con unha prueba apta para todos os niveles. 37 kilómetros de recorrido a dificultade tanto física como técnica é media e, e como e vai contar, de catro habitamentos dado que este ano pois parece que o verão ven bastante, eh, con temperaturas bastante altas, vamos a intentar que non lle falte nada aos participantes. Eh, o tema das inscripcións ten fecha de límite o 16 de agosto. Isto é para poder intentar que a organización saia o mellor posible e que non haxa imprevistos de última hora a inscripción é de 10 euros e inclúe un obsequio dunha mochila técnica como a que podedes ver, unha paella para todos os participantes ao finalizar a ruta e acceso gratuito ás piscinas do Concello para que pola tarde pois, poidan quedarse do Concello e disfrutar das festas do San Roque.